Xián Gonzalo López Avente é un dos nosos grandes poetas do mar, como a Cabanillas ou Manuel Antonio. O seu mar era o da Costa da Morte, de Cote Bravo e Inquedo. Aí aparece pois, a Costa Brava do Monte Calchelmo, o Vilán, etc. O seu compromiso co idioma galego sempre foi claro. En 1921 escribía o seguinte: ao falar deste meu vello querido pobo, coido que sería ridículo facelo noutra fala que non fose a da nosa xente. A que Decote lle serviu para as súas necesidades. A fala melosa de Rosalía, de Pondal, a fala nai. Por lo tanto, el reivindicou sempre o idioma, xa o fixo desde os seus primeiros escritos, pero tamén se comprometeu coa construción do país de Galicia, participando nos sucesivos movimentos reivindicativos a prol do idioma e do galeguismo.